Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Benito Eladio Rodríguez Fernández é un dos persoeiros que con máis afán defende as tradicións da nosa terra, así como a súa lingua. Benito Eladio é un poeta cunha alta sensibilidade. Tamén domina a arte da música. Síntome honrado de compartir espazo con il no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. E aínda por riba de todo isto, é cosecheiro do mellor viño do Ribeiro. Hoxe terei o pracer de poñer voz ao poema Paz e Armonía que Benito Eladio regálanos no número 19 da nosa revista. Paz e armonía. De paz é do que quero estar feito, carne de paz as miñas células. Podes morder en min, non bota o sangue, só paz quero nas miñas veas. Por iso non te odio, nin te rexeito, até podo querer ser ti para que non me agredas. Podo mansamente aceptar a túa superioridade para que non explotes en incontida ira. Mais tamén estou feito doutro sangue, sangue similar á linfa, sangre linfático, sangue branco que corre de nódulo en nódulo e drena calquer tipo de agresión. A dignidade, sí, con mayúscula, que me impele sen remedio a dicer a verdade e reclamar para este meu pobo o que de maneira inxusta se lle nega. Non podo aceitar que a fala que eu falo sexa de rango inferior á lingua que o Estado impón co gallo de uniformar e desidentificar. Non há lingua no mundo que floreza sen ter poder político que a favoreza, que a mime e que a exalte como propia. Fala primigenia entre as primeiras, fala das cántigas, das regueifas, do mal dicer fala da mar, de amigo fala imperial. O mundo fala o que eu falo, canta e baila, bossa nova e samba, muiñeira e fado, fandango e foliada. Que é o que non fala o meu falar? De todo sabe, de todo se admira, canta na vendima, burbulla no regueifo da cantareiro, entre pelouros, arrabasas e anguías, bebe tinto ribeiro, polvo na feira e xanta carne ao caldeiro. Agasallemos con forza política e identidade nosa fala, a perspectiva do mundo, a visao do universo, a mudar para nós. Seremos moitos, seremos alguén. Algún día has de cantar liberada, un cantar de redensao, voz en coro ecuménico a vibrar en polifonía riba das ondas da mar, en todas as ribeiras da lusofonía. Grazas, Benito.